debater e ter unha opinión clara respecto do que representa a Europa para a Galicia e para nós como clase traballadora eu creo que é fundamental non? desde a CIGA e o nacionalismo galego en xeral sempre fomos moi críticos con este modelo de Unión Europea e cos diferentes tratados que foron dando corpo legal a, ao que é hoxe a Unión Europea non? e as súas, políticas estou a referir bueno, no que foi no seu momento o Tratado de Maastricht, Acta Única Europea, a Constitución Europea, que que sabedes que nós mantivemos aquí no tema do referéndum un posicionamento claramente a favor do non a esa Constitución Europea, o mesmo Tratado de Lisboa, e o que foi no seu momento tamén a entrada no Estado, do Estado Español na, na, na Comunidade Económica Europea no ano 1986, na que nós tamén mantuvemos unha postura clara de oposición á mesma. Non? E eu creo que isto non é casual. Débese a que nos analizamos o que é a Unión Europea e o contido de todos estes tratados desde unha postura claramente de clase, nos seguimos crendo na loita de clases, para nos a loita de clases é o que move realmente a historia, e polo tanto en función deso son as análisis que nos levaron partindo dese desa posicionamento o que nos levou a analizar este, o contido destes, destes tratados e ao mesmo tempo tamén desde unha postura a, de unha nación como a galega unha nación que ocupa un papel periférico desde o punto de vista económico en Europa e unha nación sin soberanía non? entón eses dous factores o factor de clase, o factor soberanista, o factor nacional, foron os que nos levaron a ter unha postura crítica e de rexeitamento a esta Unión Europea e a estes tratados. Non? O no seu momento a entrada do Estado Español na Comunidade Económica Europea porque nos tiñamos claro que detrás deso iba a vir un recorte moi, moi importante no que era a nosa capacidade produtiva en sectores básicos da nosa economía, como pode ser o sector naval, como podía ser o sector agrogandeiro, o sector pesqueiro, o sector siderúrxico. Bueno, iso foi tan real, iso foi tan así, que se analizades, por exemplo, os datos de emprego, eh, no ano 1986 eh, o emprego de, de Galiza, os empregados en Galiza representaban o 9% do emprego no Estado Español na actualidade representa o 6%, é dicir, caímos tres puntos de representatividade no emprego e estamos falando que estes tres puntos representan 500.000 desempregos, 500.000, perdón, máis que desempregos, 500.000 postos de traballo que hai de diferencia entre o que representaba o emprego en Galiza no ano 86 e o que representa na actualidade. E tiñamos tamén moi claro que a entrada no na Comunidade Económica Europea iba a supor acentuar o carácter periférico de Galiza e, polo tanto, acentuar tamén a nosa perda de capacidade a hora de decidir sobre aqueles sectores productivos que, como comentaba antes, son básicos para o noso desenvolvemento económico e social. Non? Opuxémonos tamén os diferentes tratados que deron lugar a esta Unión Europea eh, en función de que aí estaba se construindo unha Europa eh, claramente ao servicio do, do capital financiero, unha Europa que viña a, a consagrar, a darlle corpo, corpo de, de lei, corpo constitucional, o que é un modelo económico de capitalismo eh, neoliberal, de economía libre de mercado, eh, unha Europa profundamente centralista e antidemocrática, non hai máis que ver como pouco a pouco os propios estados están cedendo soberanía a, a, a esa Europa, a unhas institucións, a unha Europa dirixida fundamentalmente por, por institucións sobre as que non hai control democrático, nin control ningún por parte da cidadanía, estamos a falar que fundamentalmente todo o que ten que ver co Banco Central Europeo, ca co Comisión Europea, co Fondo Monetario Internacional, Antes comentaba Ashford tamén as dificultades que hai mesmo para modificar estos tratados, non? É dicir, son uns tratados que están tan protegidos que para poder modificálos requiere o 100% dos países eh, que forman parte da Unión Europea, é dicir, que estamos falando dunha Europa moi centralista, antidemocrática e moi autoritaria donde o poder real, insisto, reside en institucións sobre os que hai moi pouco control por parte da ciudadanía. Unha Europa na que non se recoñece algo para nós fundamental como unha nación sin Estado que é o dereito á autodeterminación daquelas nacións sin Estado que formamos parte da, da, da Unión Europea e que formamos parte que estamos en Europa. Unha Europa que favorece claramente a concentración da riqueza e o poder nas oligarquías, nas oligarquías financieiras e unha Europa que non garante dereitos básicos como o dereito á vivenda, o dereito ao posto de traballo, o dereito á saúde, o dereito á enerxía, é dicir, tanto é así que no mesmo tratado de Lisboa, cando se fala eh, do dereito ao traballo, non se fala do dereito ao traballo, falase do dereito a traballar, eh? é evidente que lles interesa que teñamos dereito a traballar, como non lles vai interesar, e falase tamén do dereito a recibir prestacións sociais, pero iso non quer dicir que os estados teñan que necesariamente ter ese, ese sistema eh, de servicios públicos e de prestacións sociais que garanticen esos dereitos. O que che dá é de dereito, se existe eso, a ti podres disfrutar deso. Non? É dicir, que é, polo tanto, unha Europa desde o punto de vista, desde o punto de vista social pois moi inxusta e co que nós non, non coincidimos. É esta Europa, precisamente este modelo de Europa a que xustifica as políticas que estamos a vivir no hoxe en día, que non son en gran parte nada novo, que hoxe en día, como consecuencia da crise económica, estas políticas vivímolas de maneira moito máis agudizada. Non? Estou a falar, estou a falar das sucesivas reformas das sucesivas contrarreformas laborais que se foron aplicando nos últimos anos, iniciadas polo Partido Socialista e pois eh, continuadas con máis forza ainda por parte do Partido Popular, políticas de recorte de dereitos, políticas que o que vixeron foi facilitar e abaratar o despedimento, eh, eh, todo o que ten que ver co proceso de desmantelamento do sistema público de pensións favorecendo claramente o sistema, os sistemas privados de pensións, é dicir máis negocio para o capital privado ou a política que se está a seguir o desmantelamento da negociación colectiva. A negociación colectiva é unha ferramenta fundamental en máis da clase traballadora para disputarle precisamente a plusvalía ás empresas, a plusvalía ao capital bueno, pois pues é evidente que as últimas reformas están claramente dirixidas a debilitar a negociación colectiva e polo tanto quitarnos á clase traballadora unha ferramenta fundamental na nosa capacidade reivindicativa toda a política que está a seguir de privatización de servizos públicos e de empresas públicas o recorte de salarios e a, a política eh, en materia de contratación que tende claramente a sustituir o que son contratos fixos e de completa por contratos a tempo, a tempo parcial e de carácter temporal. Todo o que ten que ver que a especulación que a débeda pública non é casual, é dicir, a, a especulación ca a débeda pública é un nicho de negocio importantísimo para, para a banca e que se está, ademais, permitindo e fomentando desde a propia Unión Europea. É dicir, se si o Banco Central Europeo cumplir un papel distinto que está a cumplir, cumplir realmente un papel de apoio aos Estados eh, proporcionándolle crédito, pois non se estaría dando a especulación que se está dando ca, ca débeda pública, non? É, é moi curioso, é moi claro neste sentido o feito que mentre que o Banco Central Europeo eh, presta a, a banca privada pois os cartos nestes momentos está o 0,50% despois os estados teñen que recurrir precisamente á banca privada para poder vender a, a súa débeda pública e tamén terminan pagando unhos xuros pois, do 3, do 4, do 5, do 6%, depende en que países e depende o tipo de, de débeda pública da que esteamos a falar. Non? Pero, en calqueira caso, é o gran negocio da banca, é dicir, a maior parte da débeda pública hoxe está en máis do capital eh, financié, do, da banca, e mesmo a banca española, gran parte do negocio que fixo nos últimos anos foi precisamente a través da débeda pública, pero hai que recordar que para poder eh, facer frontes á débeda pública despois veñen as políticas da austeridade, veñen as políticas de recortes en gas, do gasto público, pois eh, en aspectos e en dereitos básicos, como ten que ver con xino, a sanidade e demais, non? Está tamén as políticas que se seguiron de de rescate do sector financiero, para aí se hai cartos, para aí se están eh, aportando miles de millóns de de recursos públicos para sacar a a a banca da situación de de números vermellos na que caeron como consecuencia das súas políticas eh, especulativas e como e co, reflexo deste modelo tamén da Unión Europea Bueno, pois pues esa política exterior que está a seguir a Unión Europea, de corte claramente imperialista, pois pues colaborando en en guerras en en zonas estratégicas do mundo, como pode ser pues, o tema de de Afganistán, ou como pode ser o tema de Siria, de de Libia e demais, non? É es que estamos a falar de que se está intentando construir unha Unión Europea efectivamente moi unida e moi forte pero para actuar con criterios de potencia imperialista no mundo defendendo os intereses do capital financiero europeo non? Bueno, pois pues, todas estas políticas para o que serven é para incrementar a marxen de beneficio das empresas para eh, dirixir eh, pois sinxentes transferir enxentes cantidades de recursos públicos e mesmo de rentas ou de traballo o capital financiero, co cual o que estamos a, a provocar ou que se está a provocar que cada vez te concentrada a riqueza en menos máis, que cada vez se xenere máis pobreza e máis problemas de exclusión social en amplios sectores da, da sociedade, o tempo que se concentra a riqueza e o poder, xa digo, pois no, nos sectores da, da oligarquía financiera. Non? Bueno, nos compartimos eh, co que comentaba e expoñía antes aí Ashor no sentido de que é necesario unha resposta a isto e además levámola praticando como central sindical ao longo destes anos, é necesario unha resposta mobilizadora. É unha resposta é necesario incluso unha resposta mobilizadora que que vaya máis xalá da propia Galicia, do propio Estado, é dicir, que chegue a barca toda a Unión Europea. Ora, tamén hai que ser moi conscientes de que esa resposta movilizadora no ámbito europeo é realmente complicada, porque esa resposta que tiña que vir da man pois de, de organizacións como é a Confederación Europea de Sindicatos, estamos a falar pois dunha entidade, dunha organización que en gran parte está dirixida e controlada a súa política sindical por organizacións que comentaba como comentaba antes Asgor creen fielmente no que a política do pacto social, non? E nós vivímo a máis aquí moi directamente co papel de comisións obreiras e e do GT, non? E claro, isto télevanos a a unha situación moi complicada no sentido de que eles creen, é dicir, eles non se cuestionan para nada xa o modelo de sistema capitalista, eles creen que o estado do benestar é realmente un estado estável dentro do que é o capitalismo e o socialismo, nós evidentemente non creemos eso, nós seguimos tendo como referencia o socialismo, polo tanto non creímos nunca nesta política de pacto social. Eles siguen crendo nesa política de pacto social. Vemos as enormes dificultades que temos moitas veces para facer movilizacións de carácter xeral, incluso as folgas xerais para levar adiante as mesmas, a pesar da, das políticas tan duras de recorte de dereitos e de precarización das nosas condicións de vida e de traballo que estamos a sofrer, cada vez que se plantexe unha medida dese tipo, pois eh, nunca existen condicións para facela, por parte de Comisión e sempre hai rexeitamento a este tipo de movilizacións, mesmo nestes momentos, co que está a pasar no noso país aquí en Galiza, onde nos estamos movendo en cifras históricas de desemprego, eh, mentre o Partido Popular e o señor Feijó nos vende unha imaxe de Galiza totalmente idílica, nos estamos máis que convencidos que estábamos en condicións, que hai condicións objetivas realmente para promover unha folga xeral no noso país e que, ademais, se as tres organizacións sindicales mayoritarias en Galiza nos lanzáramos á mesma, estábamos moi convencidos de que sería unha folga exitosa, pois, ben, non hai maneira de collerlos nesa, é dicir, que non, siguen sin ver condicións, entón, nese sentido, as movilizacións eh, que sería importante manter nestes momentos, movilizacións además cada vez máis contundentes, exixindo outro tipo de políticas, exixindo outro tipo de alternativas, que non é que non as axa. Aina, se nós temos las postos reiteradas ocasións en riba da mesa, ultimamente a través da iniciativa legislativa popular, o que pase que, claro, en está a gobernar Eh, non lle interesan as alternativas que nós promovemos, pois son alternativas presentadas de unha perspectiva de clase favorable aos intereses da maioría social que somos a clase traballadora e os que están a gobernar pois a, as súas políticas están pensadas precisamente en defender os intereses desa minoría que é a oligarquía financiera entón resulta moi complicado xa facer movilizacións no noso país e resulta nos moito máis complicado facer movilizacións no ámbito da Unión Europea dado que quen eh, controla eh, nese ámbito as movilizacións pois, son sindicatos, xa digo, moi integrados eh, no sistema e que siguen creendo pois, na política de pasto social e na política do Estado do Benestar como un, un, o seu objetivo estratégico. Non? E, pois, nós, a maiores, eh, como galegos, como nación sin soberanía política, Nós seguimos crendo eh, que efectivamente este tipo de, de Europa para nós non, non é a Europa que nos aspira, aspiramos, nin ten salida desde o punto de vista dos intereses que nos defendemos como país e como clase. Non vemos que cada vez máis, antes xa o comentaba, a toma de decisións sobre cousas que nos afectan directamente nas nosas vidas, sobre a nosa economía, sobre as nosas relacións laborais, sociais, eh, tómase por parte de institucións sobre as que non temos capacidade de incidencia ninguna, institucións que están claramente controladas polos lobbies económicos europeos, polo capital financiero europeo, son, polo tanto, decisións desde ese punto de vista que están dirixidas a favorecer os intereses dese, dese sector, desa clase, desa clase social e que nada, nada lles preocupa o que nos poda pasar, pois evidentemente, os galegos e galegas. Por tanto, nos consideramos que é fundamental, se si queremos construir unha Europa realmente democrática, esa Europa eh, ten que estar eh, dirixida por institucións que estén o máis próximos posibles ao povo, é dicir, institucións sobre o que os povos teñamos realmente capacidade de incidir e de decidir sobre as súas decisións futuras. E para nós, polo tanto, é fundamental que o Parlamento Galego sexe un Parlamento soberano porque se si temos dificultades eh, en función da correlación de forzas que hai hoxe no Parlamento Galego, se si temos dificultades para conseguir, a través da movilización social, mudar as súas políticas, imaginaos as dificultades que temos para mudar eh, políticas que emanan de institucións que funcionan totalmente ao marxen, incluso daquelas institucións políticas na que supostamente reside a soberanía popular. Por tanto, para nós, eh, camiñar hacia unha Unión Europea distinta, supón dar o debate, claro, hacia modelos económicos e sociales diferentes que para nós referente está no socialismo, pero desde o punto de vista tamén eh, democrático e de interés do noso país é camiñar cara a unha Unión Europea onde realmente se respeten os dereitos das nacións que o integramos e onde realmente que teñamos capacidade de decidir sobre o noso futuro, sobre o noso tecido productivo e sobre as nosas vidas sexan aquelas institucións que están máis próximas ao povo e sobre o que o povo ten capacidade de influir. Por lo tanto, para nós, este modelo da Unión Europea non é o noso modelo da Unión Europea é máis, temos o firme convencemento que cantos máis movimentos axa de reivindicación incluso da soberanía dos povos dentro desa Unión Europea é o millor mecanismo precisamente para romper esta Europa tan antidemocrática tan autoritaria e tan centralista non é casual é, mesmo é, pa, é, estados que non teñen polo, polo tanto problema que temos nós da falta dunha estrutura estatal para defender os seus dereitos, como é o caso de Portugal, cada vez máis reivindica o dereito á soberanía, é dicir, que, e é demais, eu teño firme convencemento que se a esquerda non o fai, vai se terminar aproveitando desa reivindicación que nós nestes momentos consideramos que é revolucionaria, vai se terminar aproveitando a extrema dereita, porque é evidente que este modelo de Europa construído tal como se está a facer con esa visión, xa digo, profundamente antidemocrática, centralista, autoritaria, incluso imperialista na súa maneira de facer, é unha Europa que vai en contra dos intereses das clases traballadoras das diferentes nacións que formamos parte da mesma. Non? Bueno, pola miña banda, nada, nada máis. Eh, decir que comparto tamén o que dicía Ashford de Copapel de neste momento histórico das organizacións sindicales eh, eh, é fundamental e eh, nos, así si o interpretamos tamén, estamos facendo todo o posible para que eh, a través da, do, da organización social e de reforzar a nosa organización so sindical teñamos máis capacidade de, de incidir e unha maior forza reivindicativa a hora de parar eh, estas políticas tan antiobreiras e de mm, exixir aos gobernantes unhas políticas realmente máis progresistas e máis a favor da clase traballadora, pero somos tamén conscientes de que esta, o mudar a correlación de forzas nos centros de traballo non pode quedar só neso, que temos que mudar tamén a correlación de forzas no ámbito daquelas institucións das que salen despois moitas das leixes que nos afectan. Nese sentido é fundamental mudar a correlación de forzas no Parlamento galego, mudar a correlación de forzas no Parlamento español e mudar a correlación de forzas tamén no Parlamento europeo para que realmente aí teñan presencia aquelas forzas políticas que se identifican máis que as nosas reivindicacións. E para nós, como galegos e galegas, é dicir, para unha nación como a nosa que non ten soberanía, o ter presencia de forzas políticas nacionalistas no Parlamento Europeo é fundamental para que se escoita a nosa voz, para que se saiba que existimos e, sobre todo, para que se vexa que as políticas que se emanan desde a Unión Europea son políticas enormemente regresivas e antisociais para unha nación como é a nosa, como é a nación galega. Por tanto, para nós é moi importante tamén a presencia nas institucións en calquer ámbito e, polo tanto, tamén no ámbito da Unión Europea, ainda sabedores de que, efectivamente, o Parlamento Europeo ten enormes déficits democráticos e son outras institucións do Parlamento Europeo, ou da, da Unión Europea as que realmente dirixen moitas desas políticas. Pero en calquer sitio onde se poida escoitar a voz dos galegos e galegas, a voz do nacionalismo galego, para nós sempre vai ser funcional e, nese sentido, pois fago un chamamento respecto ao valor do noso voto nas próximas eleccións europeas que van ter lugar eh, o 25 deste mes. Nada máis, moitas gracias e quedamos a vosso dispor.